8 minutos, seguimos aquí en directo na Hora Galega e moi atentos a este tema que vos traemos agora. Marchamos ata Franza, ata Mugardos, porque ali os veciños seguen denunciando a problemática que teñen cas cabras soltas dunha veciña. Digo seguen denunciando porque xa na Hora Galega estivemos ali en dúas ocasións. A primeira vez esta muller tiña 50 cabras, a segunda tiña unhas 80 e agora os veciños din que xa chegan ás 100 cabras. Que pasa? Pois que as cabras andan soltas, pastanlle nos prados dos veciños, prados que, dende logo, non son da dona das cabras, e moito ollo porque se meten na estrada e chegan a provocar accidentes porque xa provocaron máis de un. A veciñanza está completamente desesperada, nos hoxe quixemos darlle voz unha vez máis, e atentos ao que se atopou ali un equipo do Hora Galega, porque viviron momentos máis que tensos entre a dona das cabras e estes veciños. Atendede. Tú no tienes por qué tocarme mis cabras, ¿vale? Ti tamén dis que fuches agredida por eles, apuntabas iso, non? E Sí. que ocorreu que che fixeron? Un lucha de purín para matarme con una infección, con foco de infección. Simplemente saber se en algún momento pasaran os animais, atravesaran a estrada, provocaran algún accidente? Nada. Nada. Un simulacro de accidente que me llevaron a la carretera sin haber cabrito muerto. Y ahora solicité ese juicio. Que me sacaron del juicio y ahora solicité. No se puede, oíste, acusar a una persona, condenar a una persona sin víctima. Yo voy a seguir. ¿Cómo vaya a acabar? Yo acabar muy bien. Muy bien. Hoy me llamó el abogado, no hables nada. Voy a recopilar todo cuanto se está diciendo. Bueno, pois xa vedes, Emilio foi quen de falar ca dona desas cabras, ela di que se sinte ameazada polos seus veciños e que as cabras, pois que únicamente provocaron un simulacro de accidente. Ben é certo que hoxe é a primeira vez que unha cámara de televisión grava, aí o tedes, como esas cabras totalmente solas e soltas cruzan constantemente esa estrada. Claro, a veciñanza está completamente desesperada, di que xa non pode máis, que xa non pode ca dona desas cabras, ca que non se pode falar, que levan 3 anos soportando esta situación, porque esta muller comezou a ter cabras moito antes, pero é verdade que de 3 anos a esta parte os problemas foronse incrementando, que é verdade que provocaron as cabras accidentes, e que é verdade que a muller, bueno, pois non podería ter tantas cabras cando as ten. Eles van ir a xuizo, pero dende logo hoxe a veciñanza quixo unha vez máis aí en Franza, falar co Hora Galega e contar a súa problemática, unha problemática máis que importante que queremos contar no Ti Denuncias de hoxe. Tú no tienes por qué tocarme mis cabras, ¿vale? Todo empezou máis ou menos fai 4 anos, que ela empezou a ter 5 ou 6 cabras, e non la botaba nos campeiros, pero claro, agora cada ano se está doblando la cabaña caprina toda, entonces es insoportable, porque plantamos solo para darle de comer a sus animales. O que camiñamos agora é un espazo no que ti tiñas millo. Digo tiñas ata que as cabras... O comeron todo. Mais ou menos esta finca son 6.000 euros perdidos. Nós intentamos la botar, pero bueno, sempre ela en contra nuestra diciendo que isto era público. Hai máis problemas que denunciades que traen estes animais, pero é que mañá hai un xuizo por ameazas. Yo un día llego y me encuentro las cabras aquí en mi finca, llamé a la policía local, informé, venimos a junto de ella y delante de ellos me amenaza por muerte, que me voy a matar, que soy un desgraciado, que soy feo. Las llevaste para arriba, tú no eres normal, chaval. Chaval, que no eres normal, pero yo sé que mal padeces. E houve algún accidente xa? Algún impacto? Houve un accidente aí abaixo. Ela dice que sin cabrito non hai delito, que eu levo para casa. Nada. Un simulacro de accidente que me llevaron a la carretera sin haber cabrito muerto. Y ahora solicité ese juicio. Que me sacaron del juicio y ahora solicité. No se puede, oíste, acusar a una persona, condenar a una persona sin víctima. Lo vivimos con deseos de que acabe ya, porque estamos fartos de que nos coman e tememos pola seguridade dos nosos familiares e amigos. Esto cando empezamos con esto tiña 50 e pico de cabras e agora pasa o centenar, que casi nada, A solución por onde cree que vai vir? Todas as administracións implicadas, por unha parte
a Administración Autonómica por ser a competente en gandería y a Administración Local por ser a competente en Bienestar Social. Bueno, neste momento Está cruzado. Clara está a atravesar as cabras, xa volven cara a parte de abaixo. Clara, tiveches que vir Por un perro que de caza. buscar as cabras, non? Home, é que algo máis estuvo así. A Policía Local, de feito, tivo que irte buscar, non? Porque Pues atravesarán sí, 4. Pero bueno, esto tampouco non é, porque hoy de sopetón non salen, Vale. Yo voy a seguir. ¿Cómo vaya a acabar? Yo acabar muy bien, hoy me llamó el abogado, no hables nada. Voy a recopilar todo cuanto se está diciendo.